Que che pareceu o pan que comemos hoxe aquí no Son da Aldea? Pareciume estupendo, pero non como o que se facía antes, porque é diferente, porque antes os pans eran millores. Pero, que te refieres? Supoño que sería pola maneira de facer o trigo, a fariña... Pola maneira de facer de cultivar os ou algo, trigos, porque se cultivaban millor e facían millores fariñas, donde agora lle botan abonos, moitas cousas, sulfatados, donde antes non había nada. Incluso se queimaba, non? Deso, Queimabas o monte, sí, esas chavas... cavábase, facíanse uns montóns de tilla, estendíase aquela tilla, botabas o trigo naquela tilla, e despois, eses trigos non se lle botaba máis nada. Secábanse en huchas, que agora a Exacto, xente non ten huchas nas casas, secábase normalmente, todo non? en eiras, hasta se botaba as eiras, se untaban de bosta das vacas, para despois botar os trigos en roupa no medio, donde agora xa non os secan, que ven do monte, xa os meten nos sacos, porque a xente rompiu todas as huchas, ponos nun sacos grandes, non vivas deses, aí están nos pallotes, nos palés, donde non son os trigos de antes para nada. Porque antes segábanos, poñíanos nos medeiros, poñíanos nunhas medas, botaban aí ao mellor un mes, despois mallábanos, metíanos nunhas casetas, botaban, polo menos ao mellor 8 días, 15 días, limpábanos, secábanos, metíanos nas huchas, donde eran millores, e hoxe non hai nada deso. Bueno, aparte, a maneira de moer o trigo, agora cambiou. Nós, por exemplo, no noso muiño moemos como hai 200 anos, A maneira de moer igual. moi igual, pero son as fariñas diferentes, porque non son tan auténticas, tan boas como antes, tan naturales. Boas poden ser, pero non son naturales como antes, porque antes non levaban nada de cousa ninguna, de químicas. Bueno, e aparte, volvemos ao tema do muiño, seguramente que ao moer así con corriente esas salineras grandes, Bueno, esas rompen a molineras fariña de outra grandes, forma. non fan a fariña tan boa, porque esa fariña vai moi apurada e esa fariña non sale boa, porque leva moita velocidade. O muiño, non o sea, pode- sal quente, Claro, non e se non compacta como a e do non noso, pode non? salir boa, non a traballa o muiño como a debe traballar. Xa, aparte, o noso muiño, acórdome sempre do meu pai, cando eu era pequeno me criei no muiño, sempre que baixaba 2 ou 3 veces a ver o muiño, Claro, lle regulaba ali porque para subir máis se lle ou corría menos. moito, non iba a fariña traballada como debía de ir, tiña que lle correr menos. Había que lle poñer, chámase menos en granda, que lle correra moito, tiña que lle correr menos, para a fariña ir mellor traballada, para ser mellor. É que se consigue, con máis, canto menos, o sea, canto o trigo máis seco, Mellor é a fariña, no, pero máis en grande ou menos? mais Máis en se está seco, no, se está seco, menos, Menos en grande. porque senón correlle moitísimo, Claro. e non E máis traballa a tes que fariña subir- tan ben. Tes que subir máis a pedra e baixala, ou baixala. Exacto, tes que baixar a pedra, para que a fariña vaya ben traballada. Ese talento, tes que subir a pedra, porque si a baixas, empapas o muiño e non vai, Claro, non che amoe. esa fariña, se o trigo está lento tamén, porque está húmedo. Claro, se che dille, se está húmedo, hai que subir a pedra, porque senón non vai. Porque senón empapas aí e colle volta e non moe o muiño. A importancia, supoño que tamén das pedras, agora os muiños novos creo que non levan pedras, xa moen con outros martillos ou algo. Bueno, Entón, sí, o pero noso esa muiño que se haxa que picar cada 2 ou 3 meses para conseguir que se moia No, ben, o noso muiño 2 ou 3 meses non, o noso muiño ao mellor 5, 6 meses, 7 Aguantas. meses. Non se pica antes. Por qué? O muiño se pica moi a miúdo, tampouco fai a fariña tan boa. porque desfai moito a fariña. Faina máis morena, a picalo moito, e non a traballa tan ben. Non hai que picar tan a miúdo. Nin hai que picalo muiño aí, bastiño, bastiño, non, non.
dar unha picada aquí, outra ali, outra colá. Separadas, moi separadas. Donde temos, claro, a pedra. Exacto, moi separadas. Bueno, estes días estás de vacacións que moes pouco, ou como ir solo 2 horas ao día ou 3, pero bueno, eso é... Bueno, pero... Eso, non sei se acordarás a tempos así, desde cos anos que hai que levas no muiño. Sí, sí, sí. A tardar sí. tempo sin... Sí, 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 sí. Tardaba tanto en encher a presa como agora. Tardaba Sí. tanto como ahora, sí. Tardaba tanto como ahora. O sea, é raro, non? Porque se había tanto... Sí, Agora pero... que se consume máis agua. E agora hai días, co mellor, enche un pouco máis pronto. Dependerá de que a xente gasta menos ou máis en lavar cuadras, en todo. Por qué? Esas tuberías así para todo o untamiento son moitirmas casas. E influye moitirmo ao río. Moitirmo. Porque eu acordo que levamos, canto tempo levamos co muiño? Levamos, canto, que son a cuarta generación xa, eu non? 200... 200 e pico de anos. E sigue tal cual estaba antes, non? Así, igual. O mismo. E agora que hai máis panadeiros que antes ou menos? Porque eu acordo agora que estamos moendo para 3 panaderías. Menos. Menos, non? Menos, Antes era pero panaderías. Pasaron moitiño, non sei os panadeiros que pasaron por esa maquilla. Non se contan porque pasaron moitísimos. Hasta pasaron panadeiros desde Vigo, Desde Vigo onde nós estamos. E ao mellor iban a outra Sí, bueno, maquilla, pero pero de trigo, de moer como a nós, non hai. volvían á maquilla de Estevo, porque tiñan que volver, porque era a mellor. Sí. Era a mellor. E sigue en funcionamento. E sigue, exactamente. Sigue en Eso é. funcionamento despois de 200 Unha e vez pico un anos. panadeiro díxolle ao meu home pasté, bueno, vou ir a outro muiño porque dame máis kilos de fariña. Foi. Díxolle o meu home, vaite onde queiras. Foi. E o que foi unha cocedura ou dúas, e un día veu co ramal, viña con un cabalo, veu co ramal, viña co ramal do cabalo ao lombo, veu andando. E dixe, bueno, Estevo, teño que volver. Dixe, Estevo, por qué? Dixo, porque ningún lado me dá tantos kilos como na tua maquilla. Porque nas outras dame moitos menos kilos de fariña. E Estevo dixe, bueno, moiulle sin outra vez, sin rencor ningún, porque ese era o que non guardaba o meu home. Nese caso era excelente. E moiulle outra vez, e non volvió máis lados ninguns. E todos, Bueno, é un sitio todos os que veñen ali non marchan, no. Porque tampouco agora tampouco non quedan Tan muitos como o noso. encantados de como lle fai a fariña, de como se tratan, porque eu tratos tamén o mellor que podo, iso tamén vale, e por eso te digo que estamos encantados de todo, de toda a xente que ven, ademais dos panadeiros, de moitirma fariña que vendemos para moitirmos sitios, feita porque a xente gustalle, para filloas, para todas as cousas. Para todas as cousas dices que en referencia que agora non se lle bota tanta fariña como antes, os panadeiros agora non botan, aínda que a fariña vaya para todas as cousas. Non botanlle fariña de fora, exactamente, pero xente que ven a comprala para as súas casas, que fai filloas, fai orellas, fai de todo. Porque para a repostería vale igual. Vale a igual, fariña. vale igual para a repostería como a que compran por aí. Aínda mellor, por qué? A fariña que compran por aí, póñense as cousas duras, e esa fariña pode botar 3, 4 días e as cousas están tierniñas, igual, co primeiro día. Si é que a nosa fariña. A Exacto. fariña que se moe no noso muiño, Exactamente, do trigo daqui. sí. Fariña propia de trigo do país. Porque agora, claro, os panadeiros ao mellor collen un saco do noso e botan 10 dos outros. Ao mellor botan 2 sacos da nosa fariña e non sei os que botan de outra fariña. Pero antes faciades, cando ti cocías, faciades o trigo todo coa fariña daqui, non había Nós outra cando fariña. cociamos, que eu fui panadeira primeiro, cociamos todo da fariña do trigo daqui, do trigo do país. Ese si que era pan. Pero agora en que cozas do trigo propio daqui, non fai ese pan porque non é ese trigo. Volvemos ao de antes, era recollido de outra maneira,
botado de outra maneira, todo. E agora non é así, e non fai ese pan. Antes cocíalo alá, non sei onde, e olía aquí. E agora podelo cocer aí mesmo que non chiole nin aquí. Non dá olor o pan, ao natural. Non dá olor ao pan. Antes. Tampouco a carne de porco cócela agora aquí. Antes olíache, e agora tampouco nin a tortilla, nin a merenda ou freixou, como te queres non chamar. serán tan naturales. Non é natural como antes. Non ole. E antes sí. Antes olía. Neste tempo todo do muiño que levas moendo ti, ou desde que empezaba meu pai, poucas veces parou, non? O muiño. Poucas. Solo para picalo ou se había unha avería grande. Despois non para nin de noite nin de día. Pero agora está parado. Agora sí, porque non estamos aquí. Enchería a presa. Sí, É que agora te parece se íamos sí, encender o te muiño? parece que imos encender o muiño. Vamos a ver se botamos a moer.